acompáñame a miña compañeira Silvia Padín. Era para estar presente Freddy Bea, pero con un problema familiar de última hora non pode estar presente. O tema é para dar a nosa opinión sobre o tema do peixón e o que se pode facer. Como todos sabemos, levamos varias décadas no Grove buscando un peixón que non damos atopado. Neste tempo hemos invertido centos de miles de euros nos diferentes proxectos que non dan saído adiante, polo que a pesar do investimento en tempo e diñeiro, o Grove seguimos sin peixón. Nós levamos presentándonos en 3 eleccións municipais e todas elas o noso programa recollía como prioritario a elaboración do peixón que necesita o povo do Grove. Na pasada legislatura, cando se estaba traballando no peixón, fomos os primeiros que convocamos reunións aos veciños a charlas informativas antes de levar o peixón ao pleno, de cara a explicar os pormenores, pero casi non tuvemos eco, nin na medios de prensa, ni a asistencia dos veciños foi escasa. Nesas charlas, a primeira actuámola no mes de maio de 2013, que se recollera escasamente na prensa, e outra actuámola en febreiro de 2014, que tamén pouco se recollera na prensa, algo se recollera. E a asistencia de veciños foi prácticamente nula. No pleno de setembro de 2014 aprobouse inicialmente o peixón por voto do PP, Alternativa Benca e Partido Galeguista Demócrata. Votando en contra o PSOE, Esquerda Unida abstínhase e o BNG abandonaba o pleno sin votar. Nese mesmo pleno, isto sí que foi recollido por prensa, o noso representante, Alfredo Bea, en aquel entón, animaba os veciños a revisar o traballo e presentar alegacións. E así viña recollido en algúns medios de prensa que dicía: agora os veciños teñen todo o seu dereito a ver e revisar o traballo realizado e presentar alegacións para que os técnicos se encarguen de modificar o documento en base ás propostas que se formulen e sempre e cando entren dentro da legalidade e do razonable. Para elo, desde o Partido Galeguista xa temos pedido ao Concello que aporte un técnico que se ocupe de informar aos veciños e despeje absolutamente todas as dúbidas que teñan ao respecto deste documento. E daquel entón a información foi bastante escasa e non nos fixaron caso neste tema de ter técnicos informando a diario. Aquela exposición pública demostrou que o peixón non se fixo ben, recibindo e producindo malestar, non foi ben recibido, producindo un malestar entre veciños e que iba ao momento. Xa daquela, o Partido Galeguista Demócrata, tratando de buscar solucións, mantivemos unha reunión coa plataforma de afectados do peixón. Incluso chegamos a plantexar a segunda exposición pública e unha convocatoria dun referéndum popular para que os veciños decidieran, como así foi recollido en varios medios de prensa. El Partido Galeguista para unha convocatoria consulta popular para aprobar o peixón. É dicir, os veciños que decidiran o final do trámite este. Chegados a día de hoxe, igual que sempre, nós consideramos que é necesario e prioritario para o Grove dispoñer de un peixón que marque o rumbo que queremos e buscar o pobo mellor para todos. Consideramos que todos os grupos estamos a favor de sacar un peixón adiante, pero a verdade é que cando se está na oposición, algúns ofrecemos o noso apoio para sacar este documento adiante. Pero aí, xa chegando a hora de votarlo, empezan os problemas, discrepancias e liostas entre os partidos que fan que non salga adiante e, polo tanto, sigamos sin dispoñer este elemento básico para o futuro do Grove. A verdade é que o peixón presentado aos veciños en setembro de 2014 non gustou, polo que se presentaron preto de 4.000 alegacións. Agora os técnicos que están levando este traballo din que foron aceptadas máis do 80% desas alegacións, polo que ese traballo que están a realizar os técnicos deberíase asemellar bastante ao que piden os veciños coas súas alegacións. Dende o Partido Galeguista Demócrata xa empezamos a poñer en dúbida que o goberno municipal queira sacar adiante o peixón, pois cada vez que pon unha data o seu remate é para retrasada. A última data dada polo alcalde era a finales de xaneiro, pero estamos a mediados de abril e seguimos igual. É máis, di que o quere aprobar no pleno de xuño, pero se ten 2 meses de enseñar o plan aos veciños, xa non coinciden as datas, teria que ser máis tarde. O alcalde consideramos que non está marcando ben os tempos. Cuidamos que o tempo das reunións informativas que está dando xa rematou, e deben ser os técnicos os que aporten as súas explicacións aos veciños. Dentro do Partido Galeguista xa temos pedido en varias ocasións que se mantiveran reunión con veciños en ámbitos máis reducidos, reunión con colectivos que no seu día presentaron alegacións e que sexan os técnicos os que estén nestas mesmas reunións. Sobre a segunda exposición pública, hai técnicos consultados que din que isto podría ser como no Rubi,
unha patada a seguir, sin saber moi ben onde vai a parar. En principio significaría ter que solicitar de novo todos os informes oportunos ás distintas administracións, co que o proceso se retrasaría algúns anos e teríamos outra legislatura perdida neste senso. Nós seguimos apostando por ter un pexón, aínda que ese xa de mínimos, porque tendo algo sobre o que traballar podese mellorar e corrixir. Sen dar nada, seguiremos igual que nas últimas décadas. Queremos que se aposte pola negociación, a información e a maior transparencia posible. Temos que valorar entre todos o que significa realizar a segunda exposición pública ou non, ver pros e contras e sacar conclusións. Sabemos que o consenso non é posible, porque o mellor pexón do mundo sempre terá a xente afectada e en contra, pero debese buscar que teña o maior apoio posible. Con isto, e como todo isto influye a todos, queremos que a decisión sexa unha decisión de todos os veciños, e non só dos 17 veciños que están no pleno, e que os veciños na súa totalidade teñan a última palabra. Por ello queremos facer esta proposta de cara a buscar unha saída conxunta ao pexón, tratando isto como un asunto de Estado para o Grove, deixando as liortas políticas de lado e sentándonos a traballar conxuntamente na procura do ben común. Tendo que dar o primeiro paso ao propio alcalde para buscar a maior colaboración posible e que os grupos políticos poñamos boa vontade da nosa parte. Entón, a proposta que queremos facer é a seguinte: presentar xa o proxecto do pexón, responder ás alegacións presentadas polos veciños e colectivos, especialmente as que non foron aceptadas total ou parcialmente, explicando os motivos técnicos e legais destas decisións. Parece ser que agora o alcalde está dicindo que sí van a responder ás alegacións, pero que vai ser unha carta que vai dicir se foi aceptada ou non foi aceptada. As que son aceptadas, se xa veñen recollidas no plan, moi ben, pero as que non están aceptadas total ou parcialmente deben ser explicadas a quen a presentou. Realizar as reunións que fosen necesarias dos grupos políticos cos técnicos para explicar o traballo realizado e as súas explicacións técnicas e legais. Isto consideramos o básico, como se ten que haber reunións todas as semanas, ou dúas reunións por semana, pero iso é básico, traballar en conxunto a nivel político. Realizar charlas informativas en ámbitos máis reducidos, que realizadas hasta de agora, e que sexan impartidas polos técnicos, para explicarle aos veciños cales son a realidade de cada decisión, xa sexa técnica ou xurídica. Charlas informativas cos colectivos que no seu día houberan presentado alegacións. Ante a postura do goberno de expoñer os planos na página web e nas casas de cultura e outros locais como a Asociación de Veciños durante 2 meses, na que decía que iba a poñer os planos, completar isto coa presencia de técnicos nestes lugares para explicar aos veciños o que recollen os planos e repostar as preguntas ou dúbidas que puderan plantexar. Para isto, teríase que facer un horario no que se indicara o día e horas que estarían os técnicos en cada un dos locais de exposicións. Horarios que se emplearían en función de que si fose requerido por parte dos veciños e colectivos que acudan a eses locais. É dicir, dar toda a información posible aos veciños hasta que non teñan máis preguntas que realizar, e dicirlle o porqué desas decisións. De non ter segunda exposición pública, oficialmente non se poden presentar alegacións para que o goberno plantexou que os veciños poidan presentar propostas que se poderían incorporar para ser estudiadas polos técnicos e ver se son factibles e legais. Pedimos ao goberno que concrete esta proposta e a forma de levar adiante. Se isto se leva adiante, asesorar os veciños a través dos técnicos para poder confeccionar propostas e presentarlas recollidas, as propostas recollidas no punto anterior. Recoñecemento expreso e público por parte do alcalde de que algunhas das cousas que dixo e asegurou ese día non se poden recoller nin teñen cabida entre o pexón. Ainda outro día nunha reunión na Graña, hai suelos urbanizables que dixeron, porque no seu día dixo se iban a desaparecer todos os suelos e suelos e tal, e non é posible xa que viñan recollidos nas normas subsidiarias do seu día. Entón, eso tamén yo ten que explicar aos veciños o porqué. Trasladar esta proposta á plataforma de vetado do Pexón, que no seu día presentou diversas reclamacións ao Concello, entre elas a segunda exposición pública, para que expresen a súa opinión sobre a mesma. E xa que foron parte e dirigiron o malestar da veciñanza no seu día, consideramos que é interesante a súa postura diante do traballo que se está a realizar e agora da proposta que estamos a presentar. E unha vez realizado o traballo de exposición e explicación do Pexón, facer unha consulta pública ou referéndum para que os veciños den a súa aprobación ou non o traballo presentado antes de ser levado ao pleno. O que vemos é poñer sobre a mesa unha proposta. Consideramos que se
sale outra legislatura en que o Peixón siga sin aprobar, vai ser un fracaso da política local, de todos, gobernos, oposicións e todos, como xa foi anteriormente, que non vamos salido deste impasse. Sabemos a negociar, a falar, queremos que se sumen todos. E se queredes preguntar algo, estamos a vosa disposición. ¿Crees posible entonces que podría ir a pleno este año? Este ano? Non temos presa. Sabemos que a segunda exposición pública se elimina que vaya esta legislatura porque se vai a retrasar. Pero se nos sentamos, falamos e danse pasos adiante, porque tamén queremos saber a reacción do veciño. Nós estamos indo a algunhas reunións algunhas charlas das que está tendo o alcalde e vemos que os veciños en xeral non se queixan, nin poñen queixas ao que están vendo, pero salen coa dúbida: que pasa con meu? Como queda o noso? O que plantexamos? E iso non se está trasladando ao veciño. O veciño ten que saber eso para saber a dirección que hai que tomar. Si se traballa en conxunto con grupos políticos que hasta ahora o alcalde está levando o tema, como dixamos así un pouco daquela maneira, debería servir máis, contar coa colaboración de todos. O consenso, difícil, pero eso, temos que mirar polo ben de todos. Se non en xuño, en septiembre, outubro, noviembre, hai moitos meses para levarlo adiante. Traballo para explicar, tempo para explicar, e máis, non veríamos normal que fora no verán, porque aquí a maior parte da xente está ocupada nos seus traballos e tal, e non sería, ao mellor septiembre, outubro, noviembre, serían mellores fechas si vemos que isto se reconduce e se traballa nesa dirección. Pois o que queredes é que se lle den impulso e que se sente xa a falar do detalle. Claro, nós estamos proceso que se vai a se informan os veciños e que se contesten, porque se quedou en contestar as alegacións, sobre todo as que non son aceptadas nin total ni parcialmente, teñen que saber un porqué. Así como se lle contesta si ou non, se lle contesta non, dalle unha explicación do porqué, unha explicación, non sí, porque sí, esa está, pero non, pero porqué ou non. Que non queden os veciños con esas dúbidas, non? Mais individualmente. Vas a unha reunión, explícanche en global dese sitio, pero é o que dice él, sales con aquela dúbida, ainda é o meu, que pasa? Entonces, para poder subsanar o de cada un, terá que facer reunións máis individuais ou alguna forma, non? Para que cada veciño teña cousas máis claras. Eso mesmo foi programado ou promulgado polo actual alcalde con aquela frase famosa de o meu é meu, vale, meu. Seguimos tamén. Entonces, a xente quere saber como quedou o seu. A información esa non está vendo ni os veciños, ni os partidos, ni nada. Entonces, sí, ten mal tempo, porque ao mesmo tempo non está exponendo o libro da mesa, ni estamos vendo como queda. Xa por eso empezamos a dudar, queres sacarlo, non queres sacar? Entonces, eso. E os políticos temos que ofrecer algo aos veciños para que opinen. En ese caso de que non hai a segunda exposición, que teñan a última palabra e que decidan eles. Falabas antes de que o alcalde estaba marcando mal os tempos. Cales crees que nestes momentos son os puntos débiles deste proceso, non? De como se está facendo? Crees que debería que facer xa? Non, que xa os técnicos tiñan que estar explicando ao veciño, non el, porque non deixanse de ser charlas con máis voluntad ou menos voluntad, pero non deixanse de charlas políticas. E os veciños teñen que ter a valoración dos técnicos e ver realmente como quedan as súas alegacións e eso, empezar xa o traballo de contestar as alegacións. No caso de darse que se cumpre esa folla de ruta que marcades vos, o PGD votaría a favor? Pégale. Votaría a favor ou recurridos ao tema da consulta popular? Non, nos pedimos que haya consulta popular porque se lle quitamos a segunda exposición pública terá que ter algunha vía aos veciños para expresarse. É mellor que unha consulta popular non... Sea cal sea o camiño, claro. ao final sería unha Foi consulta o mesmo popular. que propuxamos xa antes. Nós estamos trazando o mesmo camiño de antes. Seguir traballando, seguir negociando, valorando, apostar realmente polo Peixón, pero que os propios veciños que contesten. Claro, non só os grupos políticos, os veciños son os que teñen que defender o seu, non? Xa nos deron na cara cando se presentou a primeira exposición pública con 4.000 alegacións e unha manifestación que foi que máis xente recolleu que se recorre do Bravo.
Entonces, está na man dos políticos facer eso. E senón, eso, sería un fracaso da política local.